O 10 de marzo do 72, a policía franquista asasinaba en Ferrol a Amador Rei e Daniel Niebla. Eran obreiros da Bazán que se movilizaban por un convenio de empresa que tiña que ser xusto. Ese día houbo 16 feridos de bala, 160 despidos e centos de detidos. A ditadura foi un réxime sanguinario que matou ata o día final. A represión chegou a centos de miles de persoas nos centros de traballo, nas universidades ou nas igrexas. Pero o movemento obreiro soubo plantarlle cara. Primeiro en Ferrol e despois en Vigo. Galicia púxose á vanguarda da loita obreira e pola democracia. O seu eco chegou ata Le Monde, The Guardian ou o propio Financial Times. Franco faleceu na cama, pero o franquismo morreu na rúa. A democracia en España non foi ningunha concesión, foi unha conquista da xente traballadora. Agora, outra forma de extrema dereita volta a perseguir aos sindicalistas, aos dereitos laborais nos Estados Unidos ou na Argentina e tamén no noso país. Teñen o mesmo corazón de pedra e a mesma brutalidade. Non lles temos medo. En tempos moi escuros fomos quen de soñar e de loitar. Volveremos plantarlles cara. Hoxe, como traballadores e traballadoras, como cidadás, temos que tomar a democracia nas nosas mans. Sen Estado social non hai democracia. A mellor defensa da democracia é darlle vida, conquistar dereitos, facela avanzar. Esta mañá, o Goberno de España aprobou por primeira vez na historia da democracia, no Consello de Ministros, unha declaración de condena do 10 de marzo e recoñecemento das vítimas. Un acto de memoria democrática que implica verdade, xustiza e reparación. O Día da Clase Obreira Galega é a memoria dunha esperanza, a que une os dereitos laborais e a democracia. Porque a mellor homenaxe sempre é loitar. Feliz Día da Clase Obreira Galega.